Ola, son Lidia Figueira, teño 17 anos, xogo no Arenal MB e a miña traxectoria no voleibol foi ascendente, xa que estuve na selección permanente de voleibol en Soria e representei a España en 2 casos, que foi o Güebza e o Pre-Europeo, na temporada 18-19. Eu a etapa de confinamento vivina na miña casa con meus pais e eu o que facía eran planillas que nos había mandado o noso preparador físico, máis core, e como vivo nun sitio bastante apartado da xente e tal, nunha aldea, pois había veces que salía a tocar así que a pelotiña con meu irmán e tal. Nosa suposta volta á realidade foi con PCRs cada 14 días, entrenábamos en mascarilla, entrenábamos xa, o sea, non volvemos ao 100% porque ningunha das que estábamos aquí estábamos ao 100% porque viñamos dun confinamento bastante longo con moitas restriccións. O noso primeiro partido eu creo que non foi do todo bo, non xogamos como nós queríamos, non fixamos o noso xogo, o que estuvéramos entrenando, pero bueno, a medida que pasou a temporada fomos mellorando bastante hasta que conseguimos o noso obxectivo, que foi a permanencia en Superliga 1, que é a liga máis alta que se pode ter aquí en España en voleibol. Eu creo que o meu obxectivo foi acadado, que foi lograr a permanencia en Superliga 1 e os meus obxectivos agora a curto plazo son quedar campeonas gallegas, xa que só cedemos 2 sets en toda a tempada, non cedemos ningún partido. Un pouco máis adiante, que vai ser en xuño, o do 27 ao 30, temos o campeonato de España, se nos clasificamos, e gustaríame ser campeona de España. O meu soño sería chegar a ser campeona mundial de voleibol cun equipo do estranxeiro, pero sobre todo tamén co de España, obviamente, porque é onde nacín. Así a largo plazo gustaríame xogar na Liga 1 italiana porque é a mellor do mundo. Eu creo que o secreto para este deporte é máis que nada disciplina e compromiso e ganas de traballar, moitas ganas de traballar, porque é un deporte moi complexo no que se non tes técnica, táctica e sobre todo cabeza, non vas a poder mellorar e vaste encerrar nun cúmulo de cousas malas e só te vas a quedar co malo, por así decilo. E non che vai a deixar mellorar no que ti queres e no deporte que che gusta, non só no meu ámbito, sino en todos os deportes. O meu deportista rianxeiro como referente é meu irmán, xa que me gusta moito a súa táctica de xogo no fútbol, é bastante currante, ten moita disciplina, moito compromiso, é moi contundente no que fai. Para chegar ata onde chegou, tuvo moito mérito, a verdade. Eu creo que as persoas que máis lle teño que agradecer, obviamente, é a miña familia, sobre todo aos meus pais, porque sempre desde pequena inculcaronme que o que algo quere, algo lle costa. Tamén quero agradecerlle a unha moi boa amiga chamada Nerea, que axudoume moito nos meus momentos malos, e que me sacaba todo o malo que tiña na cabeza, e só me metía cousas boas, cousas positivas, aínda que tamén me facía moitas críticas constructivas. Agradézollo bastante tamén. Azul. E Boiro. Benidorm. Divergente. Maroon 5. Buah. Que maravilla que non me acordo a miña canción favorita. Yourself, de Justin Bieber. Mar. Eu creo que Rosalía de Castro é unha boa ídola para escoller, xa que reivindicou os dereitos da muller e empezou a escribir en galego cando nadie facía e ninguén se atrevía. Winifred Fernández. Un libro. La hija del lobo. ¿Quién mató a Sara? Alitas de polo. Instagram. O corazón cos brillantitos. É un corazón rosa cos brillantitos no medio.